Buen día, buenos días. Muchas gracias a todos por asistir a estas jornadas. Yo simplemente quería aprovechar esta ocasión para dos cosas. La primera, para dar las gracias al Consello da Cultura Galega y en especial a su presidenta, a Rosario Álvarez, a su equipo, porque hace ya bastantes años, precisamente con su llegada, se decidió algo que nosotros consideramos extremadamente importante, que es llevar los actos del Consello por toda Galicia. Ese conocimiento del terreno, ese conocimiento directo, que es lo que siempre nos reclaman a quienes programamos en instituciones especialmente públicas, y yo sé que Rosario ya lo hacía, pero que se evidencie de esta manera, es algo que te agradecemos de verdad todos los que contamos con la ventaja de ser receptores de iniciativas y de jornadas que siempre tienen además el marchamo de la calidad y de la excelencia. En este caso, obviamente el marco tenía que ser el espacio idóneo para estas jornadas por varias razones. La primera, porque las coordinan, las organizan dos artistas que han expuesto en este museo recientemente, como son Manuel Vilariño y Rosendo Cid, dos artistas que además incluso coincidieron al presentar las publicaciones de aquellas exposiciones, y la charla que mantuvieron entre los dos yo diría que fue espléndida, suelta, amenísima y con unos contenidos extremadamente interesantes. Y después porque, hace unos años, ya bastantes, Manuel Vilariño organizó en el CEGAC dos jornadas en años distintos sobre fotografías que se consideran, yo creo que siempre, como jornadas absolutamente de referencia y memorables. Y en una de ellas me tocó a mí la suerte de estar presente como director que era entonces del CEGAC. Por eso digo que estas jornadas vienen a dar continuidad a esa idea, a esa necesidad que tenéis todos los que estáis relacionados, vinculados a la fotografía, de entenderla como una práctica en debate constante, ¿no? Y ese debate constante es el que se va a plantear en estas jornadas, por cierto, muy bien tituladas, y esto entiendo que es un acuerdo entre Vilariño y Rosendo: pensamiento visual e fotografía. Y sin más, muchísimas gracias a todos, muchísimas gracias Manuel, muchísimas gracias Rosendo, muchísimas gracias, por supuesto, Rosario, por lo que comentaba antes, ¿no? Por tenernos tan en cuenta. Nosotros también nos tenemos muy presentes. Gracias. Ben, comezo tamén dando as grazas pola presenza, porque a verdade é que, visto desde aquí arriba, toda esta presenza tan nutrida, é moi de agradecer estas horas no día laborable, e sempre pola acollida do Marco, non? Porque non é a primeira vez, non será tampouco a última, pero tamén esa vontade de deslocalizar as actividades que efectivamente levamos con moito empeño por toda a Galicia, que para nós supón un esforzo suplementario, porque nós non temos delegacións por Galicia adiante, temos que movernos e temos que procurar sempre nas localidades as que imos que haxa algún apoio. Sin ese apoio, sin un apoio do Marco, por exemplo, para as varias actividades que fixemos aquí nos últimos anos en Vigo, o noso empeño non sería posible, non sería viable. Realmente non poderíamos percorrer toda a Galicia se persoas como institucións como a Marco, como asociacións culturais, como concellos, como universidades, deputacións, etc., non nos foran acollendo aquí a cola. Por tanto, grazas, porque o noso propósito pode verse cumprido grazas tamén á xenerosidade daqueles que nos acollen, non? Por outro lado, claro que este era o lugar idóneo para esta actividade. Acabas de decirlo ti, viña de seu que esa actividade se teña que facer aquí.
Nos, acompáñanos na primeira fila, que normalmente estaría deste lado da mesa, Paula Cabaleiro, como coordinadora da sección de Creación e Artes Visuais Contemporáneas do Consello da Cultura Galega, que é a sección que realmente propón esta actividade. Pero como nós sempre traballamos tamén colexiadamente, pois dentro da sección tamén hai persoas que se encargaron da coordinación desta en concreto, como é o caso de Rosende e de Manuel Vilariño, que nos acompañan desde a mesa. Centrada na fotografía, desde as artes visuais, non? Quer dizer, desde esta sección de creación e artes visuais. Sinalo de creación e artes visuais porque creo que ademais ese tamén o que dá sentido a esta xornada, que se trata de situar na contemporaneidade, que trata de analizar o presente e que trata de alguma maneira de pensar nun futuro máis ou menos inmediato, pero disso falará un dos seus coordinadores, non? Dentro da actividade do Consello da Cultura Galega nós seguimos varios fíos que se van trenzando uns con outros e que acaban sendo máis que complementarios, acaban sendo todos parte imbricada na mesma realidade, non? Ás veces programamos tendo en conta a necesidade de non perder a memoria ou de traer a memoria ou de incitar a memoria, non? Viñemos aquí durante estes últimos anos tamén con este ciclo organizado pola propia sección, do que Miguel tamén formou parte, que era revisando a nosa arte. Por tanto, fomos traendo as figuras que ao longo do século XX, figuras xa falecidas, que ao longo do século XX foron tamén cambiando a nosa arte, non? Ás veces colocamos nun pasado moito máis recuado, non solamente no que de alguma maneira forma parte da nosa contemporaneidade ou das vésperas da nosa contemporaneidade, non? Fora do Consello en xeral. Ás veces, realmente, as nosas actividades procuran incitar a ir un paso máis alá, non? Estamos pensando máis nas necesidades de ir creando un futuro que corresponda aos tempos en que estamos vivindo e que corresponda tamén ás transformacións que está sufrindo a cultura, digo sufrindo no mellor sentido posible, experimentando, debería decir, para que non teña unha connotación negativa de sufrimento, que está experimentando a cultura como consecuencia tamén das modulacións que vai tendo a sociedade, que vai tendo tamén a aplicación de tecnoloxías novas, o feito de que se borran tamén límites entre artes ou disciplinas que nun tempo que nós mesmos na nosa experiencia vital coñecemos aparecían moi separados, que aparece unha distinta maneira de enfrontarse cos públicos, que os públicos son tamén diferentes, que o propio acceso á cultura é diferente e que se advierten camiños nunca antes transitados, non? Por tanto, tamén pode haber un perfil de actividades que provocan esa incitación a pensar como se vai máis alá. E outras veces é realmente para reflexionar sobre a propia situación da cultura contemporánea, a cultura que nos tocou vivir, cal é a situación, cales son os problemas, cales son os retos, cales son as eivas, cales son os problemas que debemos considerar superados e cales estamos vendo no día a día e no horizonte, non? Por tanto, pode haber distintas vías de acción por parte do Consello da Cultura Galega para reflexionar, para presentar, para programar accións dun tipo ou outro. Nós sempre decimos que nós non organizamos espectáculos, senón que realmente procuramos ter un foro de intercambio, un foro de debate, un foro tamén de información, distintos paus que hai que tocar ao mesmo tempo, ainda que unhas veces de unha maneira máis prioritaria que a outras. E creo que iso se reúne tamén nesta actividade que dura os 2 días, hoxe máis mañá, e da que nos vai falar Manuel Vilariño
con unha voz moito máis autorizada que a miña, porque ele está no cerne da propia programación. Moitas grazas. Bos días a todas e todos por asistir a este curso, a este encontro, porque é un encontro de 2 días que realmente é moi breve. Pasaron 30 anos, efectivamente, desde que fixe na Universidade de Santiago un curso de 5 días que foi realmente unha referencia, pois hai inclusive unha publicación e marcou quizás os límites do que era a fotografía contemporánea. Posteriormente se fixo outro no 2000 no CEGAC, tamén da Universidade, e, bueno, tamén resultou moi exitoso, máis alá dos límites. Este xurde, grazas á xenerosidade do Consello da Cultura Galega, a Paula Cabaleiro, que nos apoiounos en todo momento, e, por suposto, a presidenta Rosario, donde iba a ser, senón, no marco, porque Miguel sempre ofrece os espacios, este espacio ou outros, para facer actividades de tipo intelectual. O curso este, o encontro este, realmente, humildemente, hai que decir que é unha continuidade dos outros, pero con unha perspectiva xa totalmente diferente, posto que a fotografía nos tempos que estamos a vivir xa pertenece a outro eiro, ao campo expandido. Os fotógrafos pasaron a ser, deixaron en certo sentido de ser eses viaxeiros itinerantes do século XIX e parte do XX. Eu estou pensando en todos os que visitaron Galiza, que hai un número moi grande. O último que eu sempre me refiero a él é que cando pechei esa exposición que fixe, Miradas Alleas, foi a Lan Secula, cando veo a fotografiar a exposición, a visitar o desastre do Prestige, e logo, expuxo esas fotos, compráronse o Reina Sofía, inclusive ten fotos desa época, pero, en fin, a fotografía hoxe ten pouco que ver xa moita desa fotografía co que era antes ese viaxeiro, ese documento, ese testimonio, ese, si queredes, esa axencia man de Kudelka ou de Eugene Smith ou daqueles grandes fotógrafos, hoxe en día é xa máis outro tipo. Magnum, por exemplo, que me estou a referir, é outro tipo de espectáculo. Xa ten pouco que ver co aspecto da investigación, ocúpase máis de temas de ideoloxía, diría, hasta certo punto. A fotografía, un dos fortes contemporáneos é a ideoloxía. Está claro, estamos referíndonos ao cambio climático, unha serie de temas que están no candieiro. Pero habería que ver cal é a natureza da fotografía. Entonces, a min o que me interesaba, e o que me interesou sempre, é o pensamento poético, esa vinculación entre a poesía e a fotografía, ou o pensamento filosófico, a filosofía visual, que é sencillamente pensar en imaxes. E de eso é do que se vai a falar, de pensar en imaxes. E para eso, un pouco é o obxectivo deste curso. Reflexionar desde perspectivas diferentes que poidan enriquecer o debate, porque un curso se debe ser debate, miradas tan contrapostas como pode ser o photobook ou o photobook que aquí, ou unha edición, ser un propio editor, ou ser un propio intérprete de espacios e montaxe de exposicións en fotografía, a o pensamento puramente filosófico ou o pensamento vinculado
a presencia do feminismo na fotografía contemporánea e da muller, que era un valeiro que moi grande hasta fai moi pouco. Entón, no curso vai haber desde textos de 1850 co comenzo da fotografía traducidos e recopilados, estudiados por Rebeca e por Llorens, que se dedicaron varios anos a traducir e investigar eso en Francia, hasta a visión máis da arte, da filosofía e da arte de todos conocedes a Fernando Castro, profesor de estética, crítico, director do Instituto de Arte, bueno, daquele Instituto de Arte Contemporáneo fai 30 anos que dirixía a revista Creación, que era unha revista de culto con números sobre, eu que sei, María Zambrano, Walter Benjamin, hoxe moi buscados, hasta personas como Antonio Son, que é un escritor de novelas, de poesía, donde incorpora sempre a fotografía. Un pouco máis poido decir que, porque senón vos tería que cansar moito, e quero deixar a palabra a Fernando, que sobre todo será un curso pensando en que a fotografía todavía pertence ao dominio do impalpable e o imaginario, que non é únicamente a produción de imaxes a través dos mecanismos digitais. E nada máis. Moi ben.